os corticoides son un fármaco de uso común e frecuente que usamos a diario en moitas enfermidades e patoloxías, desde máis graves hasta máis leves, e que teñen unha doble, digamos, unha doble cara con respecto aos procesos infecciosos. Por un lado, son fármacos inmunosupresores moi potentes e iso vai aumentar o risco dos pacientes que os toman de ter infeccións, e polo outro lado son tamén uns potentes antiinflamatorios, e cada vez está saindo nos últimos anos máis evidencia científica de que o seu uso en determinadas infeccións se asocia con unha disminución da mortalidade. Bueno, a sesión vai a seguir o seguinte esquema. Vamos a falar un pouco do mecanismo de acción dos corticoides, despois vamos a falar un pouco do risco de infección, do seu papel no control da inflamación e, finalmente, unhas conclusións. O mecanismo de acción, rescatei esta diapositiva unha sesión que dei como hai 7 ou 8 anos, vale? No que falaba do uso de corticoides en outras enfermedades como son as vasculitis. Os corticoides son uns fármacos que actúan por dúas vías, dous mecanismos de acción. Un mecanismo xenómico no que o corticoide, unha vez que se une ao receptor citoplasmático, entra no núcleo celular e aí interfire coa transcripción xenética e vai a ter unha doble interacción coa transcripción xenética. Por un lado, vai a ter unha relación negativa que se chama transrepresión, vai a inhibir a síntese de proteínas proinflamatorias, e por outro lado vai a ter unha interacción positiva con outros xenes, o que se chama transactivación. Activa a síntese de proteínas antiinflamatorias e, ademais, aí intervén tamén en outras proteínas que interveñen no metabolismo glucídico, no metabolismo óseo, e vai a ser en gran parte responsable dos seus efectos adversos. A vía xenómica, o mecanismo xenómico, vai a activar con calquera dose de corticoides e tarda en alcanzar os seus efectos máximos días, incluso semanas. E, por outro lado, temos os mecanismos non xenómicos. Na vía non xenómica, o corticoide directamente se une ao seu receptor citoplasmático e actúa nas membranas, tanto na celular como na da mitocondria, disminuindo a síntese de ATP e reducindo de forma global a enerxía celular que necesita para o seu normal funcionamento. A vía non xenómica actívase con dosis moi altas de corticoides e o seu efecto é inmediato. E cando falamos de dosis altas, dosis baixas e como se activan estas dúas vías, vai a depender un pouco efectivamente das dosis e do fármaco que usemos. Xa vos dicen que a vía xenómica vais a activar con calquera dose de corticoides. Doses baixas, hasta 7,5 miligramos equivalentes de prednisona diarios, van a producir unha saturación da vía xenómica aproximadamente do 50%. Con dosis de 30 xa alcanzamos os efectos xenómicos máximos. Para activar a vía non xenómica necesitamos dosis moi altas, de máis de 100 miligramos día, e o efecto máximo non xenómico vais a alcanzar con pulsos de máis de 250 miligramos día. Cando dei esta sesión hai anos, o que facía un pouco fincapé é que realmente para activar os efectos máximos de calquera unha das vías non necesitamos as dosis que están estandarizadas para o tratamento das enfermedades inflamatorias máis común, 1 miligramo por kilo día, por exemplo, para activar o efecto xenómico máximo, ou pulsos de hasta 1 gramo de metilprednisolona que se dan a veces para activar os efectos non xenómicos máximos. O tema é que con todo isto que se consigue, afecta a resposta inmune prácticamente a todos os niveis, a nivel dos neutrófilos, macrófagos, as células dendríticas, aumenta a súa apoptosis, disminúe xeralmente a produción de citoquinas proinflamatorias, disminúe a circulación de linfocitos T reguladores, co cal vai a ter un efecto en todo o sistema inmune, tamén nas células B, que están aquí, disminuindo a produción de inmunoglobulinas, etc. Con todo isto, parece fácil pensar porque cando damos corticoides os nosos pacientes teñen un risco máis elevado de infección. Esta é unha tabla que é bastante explicativa, vou intentar resumirvos un pouco, dos efectos en cada grupo celular do sistema inmune e que consecuencias ten esa afectación
no risco de infección. En primeiro lugar, os neutrófilos aumentan a súa produción e extravasación, se produce neutrofilia, pero a súa actividade está disminuída e iso vai aumentar o risco de infeccións víricas e bacterianas. En canto aos eosinófilos, aumenta a súa apoptosis e disminúe a súa sinalización con tolla e receptor e aumenta o risco de infeccións fúnxicas. Hai células do sistema inmune na que a súa relevancia clínica é limitada, vale? A nivel dos macrófagos vai a disminuir sobre todo a opsonización e o reclutamento de células T. Eso vai a aumentar sobre todo o risco de infeccións intracelulares como legionela, salmonela, micobacterium tuberculosis e infeccións fúnxicas. En canto ás células NK, van a disminuir a produción de citoquinas proinflamatorias e van a reducir a súa citotoxicidade e eso nos vai a poñer en risco de ter infeccións víricas e reactivar infeccións víricas latentes como o virus herpes simple, o virus zoster e o citomegalovirus e tamén máis risco de infeccións fúnxicas. En canto ás células, os linfocitos CD4, os linfocitos T reguladores, van a aumentar a súa apoptosis, disminuir a produción de citoquinas proinflamatorias, disminuir a presentación de antíxenos e a súa maduración. Eso vai a disminuir de forma global a circulación de linfocitos CD4 e, como sabedes, eso aumenta o risco de todo, de infeccións bacterianas, víricas, fúnxicas, reactivacións de virus latentes e a aparición das infeccións oportunistas. As células T citotóxicas van a ver aumentada a súa apoptose, tamén disminuída a produción de citoquinas e a sinalización van a ter unha citotoxicidade reducida e ao igual que as NK pois, van a aumentar o risco de infeccións víricas e de reactivacións de virus latentes. Perdón, acabo de roubar esta agua aí. E despois, en canto ás células B, vai a disminuir de forma global os linfocitos B circulantes, a produción de inmunoglobulinas, a gas da inmunoglobulina E, que persiste estable, e iso vai aumentar fundamentalmente o risco de infeccións por encapsulados neumococo, meningococo e hemófilus influenza. Bueno, e isto que significa? O sea, todos os corticoides van a ter a mesma acción, a mesma dosis en todos os pacientes, e todos os fármacos son iguais, pois en xeral non hai. Vai haber factores de risco que van a depender do fármaco, hai outros que van a depender da situación clínica do paciente e hai outros que dependen do entorno ou orixe social. Por un lado, os que dependen do fármaco e do tratamento farmacolóxico vai a depender fundamentalmente da dose e da duración. Máis de 15 miligramos equivalentes de prednisona durante máis de 4 semanas van a ser o factor de risco máis importante. Non todos os corticoides son igual de potentes, vale? A dexametasona ten moitísimo máis risco que o resto dos corticoides e iso é porque se, bueno, a hidrocortisona lle poñemos un na súa potencia, vale, de 20 miligramos, vedes que a potencia antiinflamatoria da dexametasona é moi superior, vale? Metilprednisolona e dexametasona, que ademais son os fármacos que se usan en dosis altas para os pulsos, tanto en pacientes oncolóxicos como en pacientes con enfermedades inflamatorias, son moito máis potentes e van a ter un risco moito maior de infección. E iso vese aquí nesta gráfica, que a supresión de linfocitos e a supresión de linfocitos CD4 é moi superior coa metilprednisolona e a dexametasona, vedelo aquí que son estos dous, que co resto dos corticoides, vale? O sea que van a disminuir máis a circulación de linfocitos, máis a circulación de linfocitos CD4 e por eso se van a asociar a un risco máis alto de infeccións oportunistas. Por outro lado, temos factores clínicos como a idade avanzada, inmunosenescencia, comorbilidades, as que máis asocian a maior risco de infección e ter diabetes ou algún tipo de fallo orgánico, vale? E a linfopenia, sobre todo cando esta é a expensas de linfocitos CD4, vai aumentar sobre todo o risco de infeccións oportunistas, neumocistis e outras infeccións oportunistas. E despois, dependendo da orixe, pois as persoas que veñen de áreas endémicas para estrongiloides ou a exposición previa a tuberculosis, pois é algo que tamén vai aumentar o risco, vale, en estes pacientes. Así que, bueno, o que nos queda é un pouco saber cales son as posibles estrategias de prevención en estes pacientes.
e cando temos que aplicalas. Non parece que a despistaxe, as medidas preventivas, a despistaxe de infeccións oportunistas asintomáticas, a vacinación dos pacientes antes de empezar o tratamento inmunosupresor. Os corticoides son inmunosupresores, a veces non o temos en mente e empezamos pois eso, un tratamento de unha polimialgia reumática. Vamos a empezar con inmunosupresores e non nos plantexamos, vamos a empezar con corticoides e non nos plantexamos que os corticoides son inmunosupresores moi potentes, que a veces vamos a dar 30 miligramos e, como os dixen antes, xa vamos a obter efectos máximos na vía xenómica. A profilaxia antimicrobiana cando esta é necesaria e está indicada e limitar o uso de corticoides no tempo e na dosis o que sexa posible. En canto a profilaxia fronte a infeccións oportunistas, as recomendacións en Mycobacterium tuberculosis cando se prevé dar máis de 15 miligramos día durante máis de 4 semanas ou menos de 15 se existen outros factores de risco asociados, e, bueno, antes do tratamento con pulsos de metilprednisolona, facer o screening de infección latente e tratala se está indicado. O neumocistis, en calquera paciente que vaya a recibir dosis medias altas a partir de 14-28 días, tamén estaría indicada a profilaxis antimicrobiana. Outra cousa que deberíamos valorar é o herpes zóster antes do inicio do corticoide, sobre todo en pacientes con factores de risco adicional, porque existe unha vacina eficaz, vale? E non estaría, neste caso, tampouco indicada a profilaxe antiviral. No criptococo, pois en pacientes sintomáticos se recomenda o screening e no estrongiloides facer o screening antes do inicio de tratamento en pacientes orixinarios de áreas endémicas, Asia, Oceanía, África, Sudamérica ou Caribe, ou pacientes que estuveron máis de 6 meses en esa zona, vale? Con ivermectina en dosis única. Isto en canto a profilaxi e, bueno, que teñamos en conta que os corticoides son potentes inmunosupresores, pero teñen, como vos decía antes, esa doble cara e esa doble vertiente que é o control da inflamación. En pacientes, sobre todo en pacientes moi graves, os corticoides van a modular a resposta inflamatoria, o cal vai a disminuir o seu dano tisular, vai a mellorar a función cardiovascular e van a tratar a insuficiencia suprarrenal relativa que, como, bueno, os direi despois, pues está presente en estos casos. Eso, en xeral, se asocia a disminución de necesidade e duración de vasopresores e mellorada a disfunción orgánica e eso, pues, consecuentemente, se asocia a unha disminución da mortalidade. Eso así globalmente é o que nos dicen os estudios. Se conoce desde hai moitos anos que na meningite neumocócica a adición de corticoides ao tratamento antibiótico se asocia a unha disminución da mortalidade e das secuelas neurolóxicas. Sabedes que o tratamento se fai con dexametasona, que está indicado administralo 20 minutos antes da primeira dosis de antibiótico. Sabedes que na meningite non debemos esperar a dar o antibiótico a ningunha confirmación microbiolóxica. O antibiótico debe administrarse de forma inmediata e pois 20 minutos antes ou como moito hasta 4 horas despois, pero idealmente 20 minutos antes, dar dexametasona. Por qué? Porque se sabe que a lisis das bacterias cando se someten a un antibiótico bactericida produce esa resposta inflamatoria local que se asocia a maior dano cerebral. Bueno, pois disto que é amplamente coñecido, despois, bueno, van aparecendo cousas novas. Últimamente, sobre todo, aparece cos pacientes respiratorios, vale? Cos pacientes respiratorios gravemente enfermos. Sabemos que cando un paciente ten unha infección importante e hai unha resposta inmune exagerada, ten dúas vertientes a nivel local, vale? Todas esas citocinas proinflamatorias van a activar as células inmunes a nivel alveolar e, por outro lado, activar as plaquetas e producir o dano endotelial. Todo isto vai a danar a barreira alveolocapilar, que vai a producir o síndrome de distrés respiratorio, vale? Por outro lado, nos momentos iniciais da sepsis hai unha disminución do aclaramento renal de cortisol, hai unha resposta fisiolóxica con aumento da síntese de cortisol, vale? Que se acaba agotando en algún momento. Cando se acaba agotando aparecen outros síntomas como a hipotensión, a hiponatremia, hai esa insuficiencia suprarrenal relativa e os pacientes van a empezar a requerir vasopresores e outros fármacos. En estos casos, os corticoides intravenosos van a ter ese papel, ¿no?, de suplir esa insuficiencia suprarrenal relativa que se produce cando se desencadena un shock séptico.
Por eso cada vez hai máis estudios que asocian a administración de corticoides intravenosos a unha disminución da duración da ventilación, a disminución da necesidade de vasopresores e se postula que disminúe a mortalidade. Eso aprendémoslo no COVID, vale? Cando xa aprendemos que despois de dar moitas pócimas, realmente o que salvaba vidas era a dexametasona, cando se administraban pacientes que empezaban a ter requerimentos de oxígeno, e a dexametasona en doses baixas, porque a recomendación en contra de dar dexametasona en pacientes que teñen COVID leve, vale? Simplemente para os casos graves que van a requerir oxígeno suplementario, tanto sexa baixo fluxo como pacientes con oxígeno alto fluxo intubados, e en dosis baixas, porque os ensaios clínicos que se fixeron con dosis máis altas demostran un aumento da mortalidade, vale? Coas dosis máis altas de esteroides. Se recordaron, no seu momento se falou de pulsos de metilprednisolona para pacientes con distrés respiratorio e neste caso non funcionaba. Esas dosis baixas que parecen controlar esa inflamación. Así que, en shock séptico a recomendación é que se suxire o seu uso con hidrocortisona 200 mg día, que se pode administrar en dosis únicas ou repartidas en 4 dosis de 50 mg cada 6 horas. Na sepsis sin shock, esa recomendación non existe. No síndrome de distrés respiratorio vais a suxerir o seu uso, tanto de dexametasona como de metilprednisolona. Recordade o que vos decía antes dos mecanismos de acción, necesitamos mecanismos de acción inmediatos e neste caso, nos pacientes máis graves, vamos a usar corticoides máis potentes. E, eso que nos di agora as últimas recomendacións da Surviving Sepsis Campaign, de usar corticoides intravenosos en pacientes en shock que van a requerir tratamento vasopresor. E despois ven a última cousa, que na que están salindo estudios estes últimos anos, que é na neumonía bacteriana. Na neumonía bacteriana grave, cada vez hai máis ensaios clínicos que recomendan o uso de corticoides, de hidrocortisona 200 mg día ou metilprednisolona 40 mg diarios, porque se asocia a unha disminución da mortalidade, que nos din esos ensaios clínicos. Na neumonía, e nos din tamén que na non grave non está demostrado ese beneficio. Para min, este ensaio clínico último que saiu agora en decembro, que se publicou en New England, corticoides en dosis baixas se asocian, esas dosis se asocian a unha disminución da mortalidade, sobre todo, dice sempre, en pacientes máis graves, pero para min a dificultade no tema das neumonías é establecer que é realmente unha neumonía grave. Porque temos escalas, que son as que usamos na práctica clínica habitual, a CURB 65, que nos di que unha neumonía con un CURB maior ou igual a 3 é unha neumonía grave, un PSI maior ou igual a 4, pero claro, son ambas escalas nas que a idade ten tanto peso que tanto sobredimensiona a gravidade en pacientes de idade moi avanzada, como a infradiagnosticas se usas estas escalas en pacientes moi xóvenes, porque ti se aplicas o CURB 65 a unha persoa de 30 anos con unha neumonía neumocócica que satura ao 50% e que ao mellor ten unha tensión de 100, ao mellor dache un CURB de 1 ou 2 e te digo que unha neumonía non é grave, pero ao mellor tes que intubalo. E, o problema que teñen esas escalas. A verdade é que os criterios da IDSA e ATS parece que afinan un pouco máis. Hai 2 criterios maiores, que só hai que cumplir un, que un paciente con un shock séptico que necesite vasopresores é un paciente grave, parece bastante evidente, ou un paciente con insuficiencia respiratoria que vai a requerir ventilación mecánica. E despois están os criterios menores, que son a frecuencia respiratoria maior de 30, confusión, desorientación, hipotensión, infiltrados multilobares, un boom elevado, leucopenia, plaquetopenia, isto está mal, plaquetopenia, unha PAFI menor de 250 ou hipotermia, e destos habería que cumplir 3, non? Pode ser un pouco máis axustado, pero realmente costa esa definición, e cando fixemos, por exemplo, as guías de tratamento de neumonía, isto quedou aí un pouco no aire, porque definir, poñer un número ao que é unha neumonía grave
é moi difícil, pero sí que parece, no? Que polo menos nos pacientes que están máis graves, xocados, que van a necesitar vasopresores ou que teñan un fallo respiratorio importante con distrés respiratorio, deberíamos plantearnos ao mellor asociar corticoides ao tratamento antibiótico. E, bueno, por fin, ao final, que o tratamento crónico con corticoides incrementa de forma significativa o risco de infeccións por calquera causa, que o teñades en conta cando se vai a empezar este tratamento. En pacientes seleccionados debemos facer un screening e tratamento das infeccións latentes, completar o calendario vacinal importante antes de calquera tratamento inmunosupresor, no que debemos contemplar os corticoides, e que na infección respiratoria grave ou no shock séptico, dosis baixas de corticoides axudan ao control da inflamación, ao dano orgánico e reducen a mortalidade. E nada máis, cando fixen esta presentación, como había tantas rayas que me recordaban tanta columnas, tiña moi presente pois esta imaxe. Isto é a columna exterior, a parede exterior do Asclepieion en Mesinia, que si non fostes, nunca decidistes perdervos polo Peloponeso, creo que é algo que hai que facer unha vez na vida. Ir a Mesinia, Asclepieion é o sanatorio, o lugar de curación, o templo de Asclepio, que é o deus da medicina, e nada máis, eso, xa está. ¿Qué? ¿Nadie quiere decir nada? Pues nada. Por dosis, sí, sí. O que pasa é que, bueno, si te fixeches na gráfica, que na capacidade que teñen de suprimir, o sea, non todos son iguales a dosis equivalentes, vale? O sea, é máis potente porque necesitas menos dosis, vale? Para obter o mesmo efecto antiinflamatorio. Pero a dosis equivalente igual, a súa capacidade de suprimir a función dos linfocitos é moi superior a de outros corticoides. Sí, sí. Ya está. Gracias.